Cheo a rebosar no Centro Social de Vimianzo. Eu meu partido non podo falar. Seis caras. Para Marcelino. Y 7-4. 9-8 para Iván. 9-9. 10. Segunda división, segundo clasificado e ascendido a primeira división. Vigo. Campeón da segunda división, Carlos Pastoriza. Primeira división, terceiro, Iván Lema. A cámara, por favor. Primeira división, segundo clasificado, Campeón, o título, Marcelino. Por segundo ano consecutivo, Marcelino faise co título da Liga de Ping-pong organizada por AX Cherincas. E aí están os tres primeiros clasificados da Liga de Ping-pong por orden. E aí está todos os... Aí están o cadro de honra desta segunda edición da Liga de Xadrez. Carlos Pastoriza, Iván Lema, Marcelino, Esteban, Piotto e Víctor. Esteban, que segundo clasificado, que opinas desta segunda edición da Liga de Ping-pong? Moi bonito, moi interesante, home. Daba moito gusto vir xogar aquí a Vimianzo. O ano que vén repetiremos, intentaremos ganala, por suposto. Contabas con esta segunda ou querías máis? Segunda posición ou Bueno, coa intención vese intención de ganar, pero todos son amigos e o posto para mí neste caso é o de menos. Que consideras o campeón do torneo? Xusto? Ah, sí, por suposto. Inda que perdí a última partida, pero valle ben, para que non vaya presumindo por aí abaixo. Está o campeón con Rocha, ausente nesta segunda edición, despois do fracaso do ano pasado, ao non poder conseguir o título, vamos a entrevistar ao campeón da segunda edición da Liga de Ping-pong do Cherincas. Que opina da vitoria? Máis fácil que o ano pasado ou igual de difícil? Sempre difícil, sempre difícil. Que opinas dos teus adversarios no playoff polo título? Hombre, Esteban muy bien, me ha gustado mucho. El Iván, a pesar de que me ha ganado, porque al final me he encontrado bastante fuera de sitio, nervioso, lo he visto un poco flojo por el hecho de no estar entrenando y vamos, que la. Práctica es importantísimo. Bueno, Esteban acaba de falar con el e díxome que se alegrara da súa derrota ante Iván. Hai rencillas, algún problema interno no clube? El año pasado me parece que Esteban le ganó a Iván. Me parece, claro, y había esa historia, vamos. Bueno, pues ata aquí a entrevista. Gracias a Serincas Celino. Y eso, nada. Que última pregunta, que opina do árbitro do último partido? Hombre, sin comentarios mejor, eh. Está rematada a segunda edición da X Xerincas. Iván moi mal, está triste, desolado, todo o contrario co seu rival e campeón Marcelino, os porcos comendo. Aí está o árbitro da final, moi criticado por Marcelino. Aí está Javi, que se apunta a todas. E Óscar, que acaba de defender a segunda división. Ata aquí a segunda liga de xadrez de ping-pong Antes estaba Xerincas. Non mereces ascender.